Que tal, saudos? Detidas dúas mulleres e un menor por intento de homicidio en Boiro. Os tres de orixe canaria están relacionados co acoitelamento dun empresario con negocios inmobiliarios nas illas. Agora imos cos detalles, pero antes outras novas. Zona Aberta aposta por reorganizar o mercado ambulante de Vilagarcía. A Asociación de Comerciantes e Hostaleiros propón que os postos se sitúen por sectores. Dende o colectivo defenden a importancia tanto do mercado ambulante como da Praza de Abastos. Meis estrea residencia privada de maiores, está situada na Goulla nun antigo motel. Conta cunha capacidade para case 60 usuarios. A alcaldesa, que visitou hoxe as instalacións, aproveitou para reivindicar para a comarca do Salnés unha residencia pública. O convento de Santa Clara de Pontevedra xa era no século XIV unha grande estructura conventual. Así o confirma o último achado das catas arqueolóxicas que está a realizar a Deputación de Pontevedra. Atopáronse os cimentos dun muro que demostran que no momento da súa fundación o convento xa estaba formado por 3 edificios. Begoña Gómez foi a figura representada este ano no Momo de Vilanova. A muller do presidente do goberno estivo acompañada no desfile por outros persoeiros que marcan tamén nestes momentos a actualidade. Ese desfile foi multitudinario, con Pepo Suevos no papel de Mariano Rajoy como principal atracción deste ano. Tamén a visita por sorpresa de Toñito de Poi. Esta mañá saían á venda en Ribeiras entradas para asistir ao encontro de maiores. A cita vai ter lugar o domingo 23 de marzo na Fieiteira. Agardan unha participación próxima ao milleiro de persoas. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Tres persoas, dúas mulleres de 30 e 28 anos e un menor foron detidas en Boiro como presuntos autores dun homicidio en grau de tentativa. Segundo se desprende da investigación levada a cabo polo equipo xudicial da Garda Civil de Noia, os detidos, todos eles das Canarias, atacaran a un empresario boirense con negocios inmobiliarios nas illas. O ataque do que se tivo agora coñecemento produciuse a semana pasada nunha granxa próximo ao domicilio da vítima na parroquia de Lampón. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, os tres implicados dirixíronse ao lugar portando coitelos, cos que ao parecer ameazaran á vítima exixíndolle unha certa cantidade de diñeiro. Na disputa o home saíu mal parado e foi acoitelado no abdome, sufrindo lesións graves polas que tivo que ingresar de urxencia no Hospital da Barbanza, onde se lle realizou unha intervención cirúrxica. Tras a agresión intentaron fuxir nun vehículo de alugueiro, pero foron localizadas polos axentes e finalmente detidas. Interviñéronlles 3 coitelos, ao parecer os que empregaron no ataque, e outros obxetos como abridas, luvas de látex e cinta, probas todas elas que, segundo a propia Garda Civil, evidencian a posible premeditación do delito. Tamén lle retiraron uns 7.000 euros en efectivo, que ao parecer levaban ocultos. As dúas mulleres xa ingresaron en prisión tras prestar declaración ante o xulgado de instrucción número 3 de Ribeira, e o menor, a petición da Fiscalía, foi internado nun centro de menores. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia decreta a suspensión cautelar da autorización de vertidos procedentes da mina de Sanfins, o río Pesqueira e o rego Rabaceiras. O fallo estima a apelación interposta por Ecoloxistas en Acción despois de que en novembro de 2023 o contencioso administrativo denegara a revogación da autorización. Ao contrario que en dita resolución, o Tribunal entende agora que os vertidos afectaban á Rede Natura 2000, polo que deben adoptarse medidas de protección medioambiental. Aínda que o fallo ven de dar a razón ao colectivo ecoloxista, na práctica non ten efecto algún, posto que Augas de Galicia xa procedera a revogar a autorización en abril do pasado ano, despois de que a empresa incumprise o prazo de 4 meses para finalizar as obras da planta de depuración de augas residuais. Entre tanto, a alcaldesa de Lousame sai ao paso das críticas formuladas dende o Partido Socialista sobre a falta de mantemento do poboado mineiro de Sanfins. Teresa Villaverde indica que algunhas instalacións resultaron danadas tras os recentes temporais, pero que o Concello xa está traballando na súa reparación.
As críticas socialistas sobre o mal estado en que se atopa a contorna do Museo Mineiro de San Fins non foron ben recibidas polo equipo de goberno. A alcaldesa de Lousame negou que se deba á falla de mantemento e indicou que os temporais dos últimos meses causaron danos nalgunhas instalacións, como a varanda de madeira que discorre á beira do río. O Concello ia reparando os treitos danados, pero finalmente optou por sustituíla por outra metálica de maior duración. Temos unha varanda onde atravesa o poboado o río, que de madeira se iba repoñendo pois cada vez que rompía algunhas das varandas. Pero decidimos este ano facelo en metal. Está dende finais de ano encargado, pero están saturados, entonces nós non podemos fabricar eso. Nin eso, nin outras cousas, non damos ainda coberto o traballo que temos. Pero están encargadas, en ningún momento abandonado. Con respecto aos accesos, a alcaldesa indicou que a obra para executar a mellora dende a Gandarela permanece paralizada por mor dunha denuncia particular. Hai unha obra pendente non, está adxudicada, foi paralizada por denuncias que o que fan é paralizar unha infraestructura necesaria para o Concello que iría ata o poboado da Mina, desde o cruce que vai para Silvar, onde acabou o arreglo anterior, non? Porque nós temos que ir facendo por fases según a financiación externa, máis a que podamos poñer nós desde o Concello para esas obras, e a veces non é posible. Villaverde defende tamén outras actuacións desenvolvidas na zona, como os desbroces ou a sustitución dos deshumidificadores por outros industriais para minimizar as humidades. Hai problemas de humidade, houve que repoñer deshumidificadores, poñer os industriales, e ainda seguimos desbrozando como sempre. Desbrozaron a semana pasada, que ainda non é que estuvera moi longo, pero xa a primavera supoñemos estará a caer e enseguida empezará a medrar con forza como sempre fai a natureza, non? Meis estrea residencia de maiores. As novas instalacións están xa a pleno rendemento. Está situada esta residencia na Goulla, nun antigo motel reformado e adaptado para as novas necesidades. O centro privado conta con capacidade para case 60 usuarios. De momento está ocupada por 7, á espera de que se vayan incorporando paseniñamente máis. A alcaldesa que visitou hoxe as instalacións aproveitou para reivindicar para a comarca do Salnés unha residencia pública. O que agora é unha residencia de maiores a estrear, antes era un motel. O novo centro de anciáns está situado na Goulla, no concello de Meis. Trátase dunha residencia privada con capacidade para 59 usuarios. Hoxe foi a súa posta de longo despois da fonda reforma levada a cabo nestas instalacións. Eso foi complicado, porque a verdade é que a parte de abaixo é toda reformada, esta zona sí que é certo que se reformou e ampliouse certas zonas como as habitacións, pero abaixo foi todo feito de novo, porque claro, era como un sótano, todo eran os garaxes, foi complicado, pero creo que quedou bastante ben. Nestes primeiros días hai 7 usuarios coa previsión de que se vayan incorporando máis pouco a pouco. Os primeiros residentes estánse adaptando ben ao novo espazo. Os usuarios, a verdade é que moi ben, adaptáronse moi ben, están moi cómodos, cas familias tamén super ben. Nada máis, é simplemente agora adaptarnos nós a eles a nós e a contorna tamén. Nesta residencia traballan 13 profesionais. Dende a dirección do centro entenden que un servizo como este era moi preciso na comarca, onde escasean as prazas. Aquí as que se ofertan son todas privadas. A alcaldesa de Meis, que visitou hoxe o novo centro, puxo en valor o servizo. Para Meis é un orgullo, primeiro porque se xeran postos de traballo, segundo porque se está prestando un servicio, e terceiro, que xo falei con Alba, que tamén é positivo para un concello no que estamos pelexando por fixar poboación, que os usuarios e usuarias se vayan empadroar no noso concello, non? Pero como unha cousa non quita outra, aproveitou Marta Giraldez para reivindicar de novo unha residencia pública na comarca. Non exime de que a Xunta de Galicia cumpla cas súas obrigas na nosa comarca, unha vez pechado o asilo de Cambados, e tamén se precisan por residencias públicas, non? Isto é moi preciso, nesta comarca agora carecemos de residencias públicas e hai moitas familias que o están demandando. As tarifas neste novo centro privado oscilan entre os 1.900 e os 2.400 euros ao mes.
E Poio xa ten en marcha a primeira unidade de atención temperada ao municipio. Trátase dun servizo gratuito localizado na Casa Rosada e que busca previr e actuar ante problemas de desenvolvemento en menores de 6 anos. Xestionado por Kogami, conta cunha psicóloga, unha logopeda e unha fisioterapeuta pediátrica. O xoves celebrarase unha xornada de portas abertas para informar a veciñanza deste novo equipamento. A veciñanza de Poio conta cun novo equipamento. Trátase dunha unidade de atención temperá que o Concello vende dispoñer na Casa Rosada. Un servizo gratuito que busca previr e actuar ante problemas de desenvolvemento en menores de 6 anos. Vai ser o primeiro servicio, eu vou a decir en Galicia, no que se vai a prestar unha atención temprana centrada nas familias a través das rutinas da vida diaria, nos entornos naturales, e que o obxectivo principal é dar apoio ás familias para que unha vez que cheguen aos 6 anos se encontren capacitadas para apoiar aos seus fillos no que poidan necesitalo. Esta unidade está xestionada por Kogami e conta cun equipo composto por unha psicóloga, unha logopeda e unha fisioterapeuta pediátrica, profesionais que traballarán de xeito conxunto coas familias para dar unha mellor vida aos cativos. Algúns nenos serán intervencións de carácter puntual, vale, pois para superar unha situación e evitar un pouco o risco de que poida haber problemáticas no futuro. E outras, pois terán fillos que teñen unhas circunstancias particulares cos que teñen que convivir durante toda a súa vida e que esa implicación, ese apego, ese afecto da familia, pois é fundamental, vale? Para iso as profesionales, pois tratarán un pouco de darlle as estrategias adecuadas. Para acceder a este servizo, a familia deberá acudir ao servizo de pediatría do seu centro de saúde e trasladarlle a súa sospeita. O profesional terá que facer un diagnóstico previo e decidirá se é preciso derivar a familia á unidade de atención temperá para comezar a traballar co seu equipo. Se hai un traballo de coordinación, en este caso cos centros educativos, visitaron todas as escolas, en este caso do Concello, os colexios, para poñerse en contacto tanto cos directores dos centros, estuveron coas pediatras en este caso do noso Concello e tamén coa atención de pediatría da área de Pontevedra. E nos entendemos que isto é un proxecto transversal e para nós é moi importante, primeiro, porque é a primeira vez que neste Concello vamos a ter este tipo de servicio donde veciños e veciñas van a ter un servicio totalmente gratuito. O servizo conta cunha axuda de máis de 266.000 euros da Xunta de Galicia e está cofinanciado co Fondo Social Europeo. Está previsto celebrar este xoves unha xornada de portas abertas á veciñanza a partir das 6 da tarde para que as familias poidan coñecer este novo servizo. Máis cousas, a delegada da Xunta na Coruña visitou o Concello de Outes para coñecer algunhas das actuacións nos camiños rurais desenvolvidas no municipio. O Goberno galego destinou 140.000 euros para a mellora destas vías no Plan Marco 2024-2025. Mellorar os accesos a fincas e parcelas agrogandeiras, pero tamén favorecer a mobilidade veciñal. Este é o obxectivo do Plan Marco de Camiños Rurais da Xunta de Galicia, que nos últimos 2 anos leva investidos 140.000 euros en Outes. En total, 9 concellos da comarca do Barbanza beneficiáronse desta convocatoria de axudas, cun investimento superior ao €500.000 de euros. Na comarca do Barbanza, na comarca na que nos atopamos, 9 concellos máis tamén foron beneficiados. A Consellería de Medio Rural xa dá unhas cantidades fixas a cada un dos concellos e despois en función da poboación, en función de outros parámetros, se lles vai incrementando. Neste caso estamos a falar de uns investimentos de 140.000 euros foron aquí no Concello de Outes nas últimas anualidades e dentro do que a comarca de Barbanza estamos a falar de 532.000 euros, máis de €500.000 os que se investiron nestes camiños rurais en eses 9 concellos desta comarca. O alcalde de Outes agradeceu estas achegas para que os veciños do rural conten con servizos e infraestructuras, especialmente nos concellos tan extensos e con poboación dispersa. Concellos como o de Outes, que son concellos rurais de unhas extensións bastante amplias, son concellos grandes, os recursos moi limitados, como ben sabemos todos,
e estas apostas que fan polo rural, neste caso para mellorar accesos ás nosas aldeas, entre outras, son fundamentais para que os nosos veciños e veciñas podan asentarse e podan vivir o día a día en condicións óptimas. Esperemos seguir contando consideramos que non pode ser de outro xeito, de que a Xunta de Galicia siga apostando polo rural con actuacións como estas. Xa digo, desde Outes sempre serán benvidas, son necesarias, son fundamentais. Aproveitando a presenza da delegada, Francisco Caro trasladoulle algunhas demandas que veñen de detectar tras asumir as rendas do Concello, como as melloras nos convenios de prevención e defensa contra incendios a través das brigadas municipais, solicitando a incorporación dun camión motobomba. O alumnado do curso de Almacén do Obradoiro de Emprego da Mancomunidade do Salnés visitou esta mañá a empresa Reivi, asentada en Meis. Ali coñeceron de primeira man como é o funcionamento dun centro loxístico e de distribución. Un total de 15 alumnos e alumnas están a participar nesta acción formativa do organismo comarcal que está chegando xa á súa recta final logo de 80 horas de formación. A empresa comercial Reivi, situada en Meis, é un referente na provincia de Pontevedra no eido da loxística e a distribución. Esta mañá visitaron as súas instalacións o alumnado do Obradoiro de Almacén que forma parte do Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. Consideramos que este curso Almacén es imprescindible dentro del itinerario formativo del Programa Integrado de Empleo porque la demanda de peones de almacén está en auge. Este curso pues complementa un poco otros cursos que han realizado como manejo de carretilla elevadora frontal y retráctil, cursos de cajero reponedor en los que también se trabaja con mercancía. Na visita desta mañá puideron coñecer as distintas tarefas e funcións de almacén, dende a recepción das mercadorías e o seu inventariado ata o seu almacenamento ou a preparación de pedidos. O curso ten unha duración de 80 horas e encara xa a súa recta final. Nel están a participar 15 persoas cunha presenza feminina do 27%. Agora poderán facer prácticas reais en empresas da zona. Despois desta acción, desta visita a empresa, van a hacer 15 días de prácticas en entidades de la comarca y van a compaginarlas con otras prácticas que están haciendo también en el sector de alimentación, en caja y reposición, pues en Freud, en Carrefour, Supeco, Gadis y demás. Na visita salientaron o perfil amplo que se consegue a través destas accións formativas o que permite dar resposta á alta demanda de traballadores en empresas da comarca. Visitamos diferentes empresas da comarca referentes en todos estes sectores que se están traballando, desde caixeiro, almacenista e todos estos sectores que se están, todos estos postos que están cunha demanda tremenda na mancomunidade, pois desde aquí, desde este organismo, pois estamos dando saída para todo isto. É un placer poder acompañar a todo este equipo de alumnos do Obradoiro da Mancomunidade do Salnés deste curso de loxística aquí nunha empresa de Meis como é Reivi, donde poden observar pois toda a trazabilidade que teñen os produtos, as distintas cámaras e como se traballa unha vez que se recepcionan as mercancías. Creemos que, é extraordinario esta formación, dado que é unha demanda laboral que existe moi latente no mercado. Logo deste curso, a Mancomunidade prepárase xa para as súas vindeiras accións formativas. Este martes organizan un curso de manipulación de alimentos e a partir do día 17 porase en marcha un curso de contabilidade cunha duración de 100 horas. Bueno, o Concello de Vilanova ainda se está a recuperar da festa do Momo celebrada este domingo. Begoña Gómez, a muller do presidente, ardeu esta pasada fin de semana no municipio nunha festa a que tamén se sumou por sorpresa Toñito de Poi. Vémolo despois da publicidade. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. Os veciños de Coaxe, en Catoira, organizaron un encontro para celebrar que na parroquia non van a abrir unha pirotecnia. Logo de anos loitando contra a súa apertura, organizaron unha xuntanza informativa para dar conta da fin do proceso que rematou con moi boas novas para eles. A sentenza non só confirma que ali non vai poder abrir a pirotecnia, senón que ordena tamén a demolición do galpón. No pasado mes de decembro anunciábase a desestimación do recurso de apelación interposto por
ilegal ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, o que confirmaba íntegramente a sentenza previa que ordea a demolición desta construcción. O acto asistiu o alcalde de Catoira, membros da Comisión de Montes e tamén os abogados da plataforma que loitaron contra a súa apertura. No encontro tamén se aproveitou para agradecer á veciñanza a súa implicación nesta causa, salientando que a súa unión foi clave para loitar contra a pirotecnia. Tiñamos todo en contra, aí estábase facendo unha construción con licencia para peros de labranza, pero a finalidade era para unha pirotecnia. En aquel momento o alcalde o tiñamos en contra porque lle estaba dando todas as facilidades, e nos a través dos nosos abogados, que foron os que realmente traballaron moi ben, pois houve que ir a juicio. Primeiro houve unha denuncia administrativa que desestimaron no Concello, despois houve o cambio de goberno que tamén xa nos favoreceu para seguir ca loita ao noso lado, pois acabou con unha sentencia en firme en conforme aí non se pode facer ningún tipo de construcción, nin paperos de labranza e tampouco nin de pirotecnia. Así que estamos celebrando, invitamos ao alcalde, invitamos á Comisión de Montes, invitamos aos abogados para que lle den explicacións a todos os veciños. E o proceso daqui en diante vai ser unha orden de derrumbe que non vai ser inmediata, pero está aí para cando sea. Zona Aberta aposta por reorganizar o mercado ambulante de Vilagarcía. En concreto, a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros propón que os postos se sitúen por sectores, agrupándose en función dos produtos que vendan. Dende o colectivo defenden a importancia tanto do mercado ambulante como da praza de abastos, xa que, segundo aseguran, son complementarios á oferta dos comercios da cidade. Agrupar os postos do mercado ambulante en función do produto que vendan é a proposta que fai Zona Aberta para abordar a reorganización desta actividade. Tamén que se manteñan na contorna da Praza de Abastos. Si tú vas a comprar unos zapatos, si vas a comprar bisutería, es importante que todos estén más o menos en una misma zona para que te sea mucho más fácil pues encontrar los productos. Yo creo que eso es fundamental, y también es fundamental para la Plaza de Abastos que estén en su entorno, para que después esa gente pues utilice los servicios del mercadillo, vaya al mercadillo y después haga la compra en los productos frescos que ofrece el mercado de Villagarcía. Para Louzán é fundamental conseguir a convivencia entre as actividades diarias de comercios e hostalería, como as terrazas, coa instalación dos postos da feira, buscando a fórmula que permita ademais facela compatible co funcionamento da cidade en cuestións como o tráfico. Que la zona de la calle de frente al mercado debería de estar libre porque, pues, principalmente porque si no en Villagarcía se formaría un embudo de coches que sería imposible. Ese es el tema. Pero yo creo que reorganizando bien todo en torno a lo que es la plaza de abastos de Villagarcía, habría suficiente espacio, estarían mucho más colocados y sería infinitamente más vistoso el mercadillo. O que ten claro a presidenta de Zona Aberta é a importancia de conseguir que tanto o mercado ambulante como a praza de abastos funcionen, porque está convencida de que a súa oferta é complementaria que ofrecen todo o ano o comercio vilagarcián. Es necesario que haya una reorganización, que los puestos sigan funcionando y que, bueno, que avancen evidentemente en una mejora de todos los servicios a los clientes, porque yo creo que es complementario sus servicios a los nuestros. Evidentemente la Plaza de Abastos mucho más, porque es mucho más fundamental para nosotros, pero el mercadillo de martes y sábados también es importante porque atrae a público a nuestros establecimientos. Situar unha parada de autobús máis próxima á Praza de Abastos e habilitar outra de taxis na mesma contorna son outras medidas que, segundo Rocío Louzán, favorecerían que máis público se achegara a facer as súas compras nesta zona. Bueno, seguimos falando de Zona Aberta porque esta entidade vai celebrar o Día do Pai cunha campaña especial para a súa clientela. Trátase dun sorteo dunha fin de semana para unha familia gañadora, pero o plan en concreto mantense polo de agora en segredo. O sorteo vaise celebrar o 21 de marzo. Facer algo diferente, bueno, é un pouco unha sorpresa, non? Sabemos que é un fin de semana, pero non queremos desvelar que tipo de fin de semana é para a familia. Bueno, se regalará sempre pois co ticket de compra, evidentemente nas compras feitas nos establecementos de comercio e, por suposto, os de hostelería tamén, que son campañas que funcionan moi ben e que atraen ao público para que fagan as compras nos nosos establecementos.
Como sempre, é unha campaña importante, aínda que non sexa festivo este ano. Son tanto o da nai como do pai son días señalados e que atraen as compras para aquí en Vilagarcía. E tamén polo Día do Pai, en Cambados, o Concello e a Asociación de Comerciantes Zona Centro recuperan a campaña de bonos 3x2. Prolongarase dende o xoves 13 ata o 31 deste mes. Poránse en circulación un total de 600 bonos por valor de 30 euros para gastar en comercios e locais hostaleiros que estean adheridos a esta campaña. Pero os clientes terán un custo de 20, xa que a contía restante cóbrese cunha achega municipal que acada un total de 6.000 euros. Calcúlase que o retorno pode acadar os 35.000 euros. É tamén unha época, creemos que de baixo consumo, precisamente o mes de marzo, e máis este ano no que a Semana Santa cadra moi tarde, non? A proposta de man de Zona Centro de facer esta campaña no mes de marzo foi comprendida por parte do Concello e, dende logo, pois aceptada gustosamente para colaborar con eles e agardamos que sexa todo un éxito, igual que foron as campañas anteriores, e estamos convencidos de que os vales vanse esgotar rapidamente, como así foi antes. O convento de Santa Clara en Pontevedra xa era no século XIV unha grande estructura conventual. Así o confirma o último achado das catas arqueolóxicas que está a realizar a Deputación de Pontevedra no recinto. Atopáronse os cimentos dun muro que demostran que no momento da súa fundación o convento xa estaba formado por 3 edificios, algo que, segundo o goberno provincial, reescribe a historia de Santa Clara e da propia Pontevedra. O último achado das catas arqueolóxicas que se están a realizar en Santa Clara reescriben a historia do convento. Os documentos medievais sinalan o ano 1310 como da súa fundación, pero só se coñecía a existencia da igrexa ata a actualidade. Gracias a lo que se acaba de encontrar ahora, estos pequeños tramos de cimentación de muro y de arranque de un arco, sabemos que sí. Sabemos que es un edificio medieval, sabemos que es un edificio paralelo al que tenemos en pie del otro lado y que se conformaría una gran estructura conventual ya a comienzos del siglo XIV. En el arranque de Santa Clara como convento, pues ya tenemos 3 edificios superpotentes, 2 edificios, un edificio pura y duramente eclesial, que es la iglesia propiamente dicha, y después 2 pabellones paralelos, que son este que acabamos de, que documentamos ahora a ciencia cierta, y el paralelo que iría en la zona oeste. As catas revelaron a existencia deste muro de cimentación. O localizado até de agora é unha construción de 50 centímetros de altura e 1 metro de ancho. A intención é seguir profundando neste achado. Cuando se realice la gran intervención que se realizará a continuación, para ver hasta dónde llega realmente. Seguramente llegue hasta el final del alzado de este muro que tenemos aquí, que se prolonga por detrás de ese muro que tenéis ahí, que llega casi al contacto con la plaza de Barcelos. Llega hasta el cierre con el otro edificio que sería el límite sur del convento. Dende a Deputación explican que este descubrimento xa foi trasladado tanto a Patrimonio como ao equipo de Nietos Ovejano, estudo de arquitectura que se encarga da rehabilitación do convento. La importancia de este muro es tan grande para la ciudad de Pontevedra y para la historia del convento que lo que vamos a hacer es musealizarlo y que se pueda, desde el museo, poder observar estos cimientos. Lo que vamos a ir encontrando van a ser sorpresas y que van, en cierta manera, a reescribir la historia del convento de Santa Clara y, por tanto, reescribir un pouco la historia de nuestra ciudad. Domínguez apunta tamén que o achado non supora retrasos nos prazos do proxecto de rehabilitación e na apertura dos xardíns á cidadanía. Begoña Gómez foi a figura representada este ano no Momo de Vilanova. A muller do presidente do goberno estivo acompañada no desfile por outros persoeiros que marcan nestes momentos a actualidade. Entre eles, como non, o presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, e o mandatario argentino, Javier Milei, tamén o controvertido Elon Musk. Por Vilanova tamén estiveron encarnados no desfile a madrileña Isabel Díaz Ayuso e o expresidente do goberno, Mariano Rajoy. A este último deulle vida o humorista
Pepo Suevos, principal atracción do Momo deste ano, canda el fixo aparición por sorpresa o todoterreo Toñito de Poi, que non dubidou en subir a carroza do Momo coa súa guitarra. O desfile con Xacobe Pérez como mestre de cerimonias volveu rexistrar un cheo absoluto nunha tarde de domingo na que, ao final, o tempo si acompañou. A festa rematou, como manda a tradición, coa queima do Momo, despedindo o Entroido ata o ano que ven. Bueno, tamén en Boiro, Entroido vivía esta pasada fin de semana os seus últimos actos cos tradicionais enterros organizados en diferentes parroquias do municipio. Un dos máis concorridos foi o enterro do Farruco, en Cabo de Cruz, no que participaron numerosos veciños. Nesta ocasión, os actos víronse algo condicionados pola chuvia. Aínda así, non deixou de celebrarse pola mañá a tradicional matraquillada que percorreu diferentes espazos da parroquia. Xa pola tarde, despois da habitual teatralización do enterro, procedeuse a queima do Farruco na zona da Ribeira Grande. As actividades de Entroido aínda non remataron de todo, terán continuidade aínda este vindeiro venres en Noia. Ese día, pola noite, está previsto celebrar o tradicional desfile do Rally París-Dakar, aprazado o pasado venres por culpa do mal tempo. Esta mañá saían á venda en Ribeira as entradas para asistir ao encontro de maiores. A cita terá lugar o domingo 23 de marzo na Fieiteira. Nela agárdase unha participación próxima ao milleiro de persoas. Esta mañá saían á venda no Concello os tickets para asistir ao xantar de maiores que terá lugar na Fieiteira o vindeiro domingo 23 de marzo. O prezo da entrada fixouse nos 25 €, prevéndose unha participación de máis de 900 persoas. 900 entradas, cerca de 900 entradas a la venta, va a haber suficiente. Vamos a priorizar, como el año pasado, siempre, a lo mejor pues algunos se nos puede colar haciendo alguna travesura, pero en principio intentaremos ser lo más estrictos posibles y se venderá exclusivamente, que creo que es suficiente. Ribeira tiene volumen de población suficiente para no tener que cada uno... Hay encontros de mayores en todos los concellos, cada uno que vaya a su concello, y los de Ribeira en Ribeira. O menú para ese día estará composto por cigalas, camarón e unha laconada. Como novidade este ano tamén se incluirán os percebes, co fin de promocionar un dos produtos estrela do municipio. Para min é un honor presentar esta festa do maior co percebe, porque para nós en Aguiño o percebe é o rei. Por todas as festas que estamos facendo ahora da gastronomía, sempre queremos presentar o mellor produto de cada parroquia que temos, a festa na Valla, a festa do Percebe e a festa do Pulpo. En este caso, é unha media festa pequena do Percebe. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita, que serve de homenaxe a todos os maiores de Ribeira. A min gustaríame tamén, como alcalde, darlle as grazas a todas as persoas maiores do noso Concello, que independentemente de que vayan ou non, a súa contribución ao longo da historia para que Ribeira hoxe sexa o concello que temos, non? Son esas persoas maiores a memoria viva do noso municipio e, por tanto, esta festa gastronómica convértese nun agradecemento especial a todas esas persoas que ao longo dos seus anos de vida pois estiveron facendo traballos para que Ribeira sexa un bo concello onde poder vivir e traballar. Ese día a xornada arrancará coa misa solemne ás 12 na igrexa de Santa Uxía, para posteriormente continuar a festa na Fieiteira, co xantar e o baile. Para desplazarse ata a comida, o Concello ten programado habilitar un servizo de transporte con saída dende a estación de autobuses. E marchamos cunha boa nova. Ana Peleteiro proclamouse esta fin de semana campioa de Europa de triplo salto en pista cuberta. A ribeirense fíxose coa medalla de ouro cun salto de 14,37 no quinto intento. Inauguraba así o medalleiro español nos campeonatos europeos de atletismo que se celebraron a pasada fin de semana en Apeldoorn. Trátase do seu segundo europeo indoor tralo acadado en Glasgow en 2019. Ademais, é a vixente campioa de Europa ao aire libre, título que conquistaba o pasado ano en Roma cun salto de 14,85. Bueno, pois así rematamos por hoxe dándolle os parabéns á ribeirense Ana Peleteiro. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.